Ola, boas. Pois, como outro día a grabación non saliu ben porque se cortou antes de rematar, entón seguramente perdimos cousas interesantes, vamos facer uns vídeos de resumo do que vimos outro día, vale? Indo directamente xa ao gran, pero, bueno, que toque máis ou menos todo o que vimos outro día, vale? Entón, a primeira parte sería, nada, tedes un enlace que vos mandou Sara, que vos vai levar directamente aquí, vale? A unha unidade de Drive onde hai unha carpeta que se chama PFPP IA 2526, aí hai bastante material que fomos usando noutros cursos. O primeiro, sobre todo efectos de que botedes un vistazo aquí neste documento, curso IA para docentes, que lo vamos a ir retocando, hai un enlace, vale? Si vamos a este enlace, iremos o que sería a presentación de base, que nesta sesión utilizamos moi pouco, pero bueno, non está mal que lle botedes un vistazo, vale? Ten unha pequena introducción sobre o que é e o que non é a IA, ten unha parte de historia da IA na que podedes ver pequenos detalles e pequenos comentarios sobre hitos que teñen que ver ca historia de conseguir pensamento artificial, vale? E abaixo tedes enlaces a dous canales, este é un canal máis técnico, este é un canal máis humanista, digamos, de divulgación, pero máis humanista, que considero que son de interese para a xente que lle poida gustar algo ou lle interese o tema, vale? E logo en casos reais, que outro día si o comentamos, tedes uns cantos casos do que se chama IA estreita ou IA débil, que realmente é unha mala elección de nome, porque son casos de IA utilizada para resolución de problemas moi concretos. Entón, a IA, como ben sabedes, é moi boa buscando patróns e a maioría destes casos consisten precisamente neso, é dicir, entrenar IAs específicas para buscar patróns específicos e neso as capacidades son moito mellores que as dos humanos. Entón, hai varios casos, tedes un vídeo con cada un deles, de acordo? Así que, a nivel divulgativo, podedes vos botar aí un ratiño se queredes, vale? Hai casos máis xerales, como o caso da robótica ou IA embodied, e un caso que vimos outro día que nos interesa moito, que é o da conducción autónoma, que vai chegar enseguida, e tedes un vídeo tamén moi simpático. Por lo tanto, este de conducción autónoma pode ser un vídeo que vos recomendo especialmente, vale? Para que non tedes como toda a xente, incluso a xente que ten moitos coñecementos de tecnoloxía, pois algúnas destas tecnoloxías costanos un pouco, vale? E logo, finalmente, hai aquí un pequeno resumo, isto xa o sabedes que son un pouco o resumo sobre a ética e a normativa no noso uso da IA, pouco falamos outro día na clase, pero o resumo final, xa o sabedes, é que como rapaces, por lei de protección de datos, non se poden validar en ningunha rede co seu nome persoal. Eso invalida completamente o uso da práctica maioría das IAs que temos a disposición, prácticamente a maioría, vale? E ademais, por se a lei de protección de datos non fose suficiente, a lei de inteligencia artificial europea que se está a desenrolar e que supoñemos que irá na línea da lei digital de Galicia, pretende un control do uso da IA por parte do usuario, que neste caso sería o profesor, vale? Que debería ser capaz de certificar o correcto entrenamento da IA con datos non sesgados, ou sería mellor decir, datos sesgados pola nosa cultura, que decir, que sexan realmente aptos para a nosa cultura, ainda que para outras non o sexan. E claro, ese é un límite que nós non vamos a poder facer. É dicir, cando utilizamos un modelo, si podemos valorar se as respostas que nos dá nos parecen razonables ou non, pero non podemos valorar se está entrenado cun conxunto de datos éticamente correcto, coherente ou alineado ca línea de pensamento nosa, cultural, é dicir, europea neste caso, vale? Entón, por agora, realmente temos unha limitación moi grande, vale? Así que estamos dando este curso máis ben como ferramentas de uso do profesorado para a preparación de materiales. Aí sí temos a posibilidade de usala como adultos, a nivel persoal non hai problema, e só teníamos que controlar se os resultados, os materiais que preparamos, son adecuados ou non son adecuados para os nosos rapaces, co cal aí non teníamos problema ningún. De acordo? Entón, bueno,
queda vos esta presentación aí, podedes botar un vistazo, o tema dos vídeos pode ser de un certo interés, vale? E nos vamos a ir directamente a temas xa totalmente prácticos, co cal vou volver á carpeta de orixe, vale? Vamos a usar algunha cousa que hai aquí en LLMs, así que entraremos, sobre todo para coller algún arquivo, e a primeira ferramenta que empezamos outro día foi Notebook LM, que vai ser moitas veces o noso punto de partida. Así que no seguinte vídeo vamos a falar de Notebook LM.